Castañas e Estora. Bos días a todos. Bos días, Por viernes de Deus un simposio. Cala, mondonjillo, non fagas a consulta máis longa que nos vai costar máis caro. Que tal por aquí? Hai algunha novedade? Non, señor doutor. Está todo preparado como si fora... Como vostede manda. Bueno, pues imos empezar porque traio moita prisa. Teño que ir ver o partido. Veña, que se acheguen os primeiros. A ver. Culi, por favor, os primeiros. A ver. Son vostedes os primeiros, non é? Eu creo que sí, non é iso, tendrunciño. Sí, cando chegamos non había ninguén. Pois na pura é preocupante da festa, ainda vamos botar todo polo río abaixo. Todo a perder. Que tal, rapaces? Como van esas doenças? Pois mire, don Cinco. Don simposio, tendrún, don simposio. Non o teña en conta, señor doutor, porque o meu marido é moi curto de cultura. Como nunca foi á escola, pois claro. Bueno, fágome cargo, muller. E non sufra por eso. E vostede, como me sigue? Pois mire, señor doutor. Sigue yo mesmo. Teñolle todos os tendós encollidos. E ese que vostede sabe, cada vez máis inútil e atrofiado. Iso é de cousa da vellez, se eu lle contara... Eso mismo te digo eu, pero el edade. Cala, que ti non entendes diso. Mire, doutor, hainos por aí moitos máis vellos que a min, e ainda disfrutan dise tendonciño todo o que queren. Iso son fanfarronadas, non é iso don simposio. Bueno, déxense de caralladas e vamos ao que nos interesa. Vostede logo está decidido a que lle fagamos outras partes. Si non hai máis remedio... Escoite, señor doutor. Non correremos o perigo de que sexa pior o remedio que a enfermedade. Bueno, e que quere dicir? Que despois, a hora da verdade, non lle comprendo. Ela quere dicir que isto que... Que ti non sabes o que eu quero dicir, Tendón. Que non? Mira que te vexo vir, Clarita. Mire, o que eu te quero dicir é que... Non lle faga caso, don Simpo. Decídanse dunha vez que temos moita xente esperando, Eu quero lle dicir que... Non lle faga caso, don Simpo. Déixame rematar, home, déixame rematar. Supoñamos que a operación non sai ben e queda sin o seu tendón. Que facemos? Eso non ten importancia. Ai, eso dirá ti. En tal caso, para que queres un traste inútil na casa? Clarita, non me veñas agora con esas cousas, muller. Bueno, un momento. Esperemos que todo saia ben. Vamos ben. Os seguintes. Quenes son os seguintes? Pois outros vos. Boa data. Vostedes, Amparín e Mondonguilla. Sí, señoritas. Anda, arránxate un pouco, home, que sempre vas así feito un desastre. Unha desfrase con este home. Buenas. Como me están estos chavales? Ustedes son os chavales. Bueno, xa fomos máis do que somos. Que quere que lle digamos? Eu parece un chisquiño máis aliviada, pero pouca cousa, non pense. Vostede lembra que antes o corazón me facía sempre así, tropo, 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 tropo?
Pois agora xa levo un tempiño que me fai tripitri, tripitri e tripitri. Mire, señora, iso non lle ten importancia, pero tamén depende do que coma, porque usted... Pero a vostede que lle pasa, hombre? Iso, xa yo dicía eu, ela non me facía caso. Ai, dame cada susto. Xa pensei que se descompuxera algo. Dígale, don Simpo, dígale. O señor doutor o que quere dicir Mire, é que... está claro que quere dicir é que se unha materia que absorben os zumos gástricos... Iso, drásticos. Por iso, cando como as roscas favas e a costela, os ruídos son moitísimo máis grandes e moitísimo máis a miúdo. Mire, estamos en un caso de esplayamento do corpo. Usted sabe o que é iso? Ai, sí, esplayamento hai. Ui, se vira cando como berza. Toda a casa apesta. Ti ves, mulleriña, como se cho dicía. Mondonjiño, non me veñas agora co mismo de sempre, Tiña razón. E dache. A razón teño eu, como sempre. Pero como é miña, pode facer con o que queiras. Entón agora dou xa a ti para que te poñas contento. Mire, tal como contan, vostedes están para o rastro. Non haberá máis remedio que operarse. Ai, señor doutor, e iso custará moito? Muller, vostede non ten seguro, como todo o mundo. Non sei, meu xefe non para de dicir que os seguros lle marchan con todas as ganancias. Home, non hai ningún empresario que non che me diga o mismo. Sempre estamos co mismo. É máis agora. Nese caso, don Simpo, si Bueno, agora vais a rincar polo masiento. Anda, Chano, que nos toca. Todo chega neste mundo. Non hai porquiño, sin o seu San Antoniño. Que ben carburas, tío. Por aquí, por favor. É que estamos, señor doutor. Que tal, don Simpo? Moi ben, señorita Pringales, moi ben. Recorde, butano. Comprometida aquí con Chano Torroz, campeón dos pezos galos, pero sen pluma. Ele, ao seu servicio. Moitas gracias, hombre, moitas gracias. Pero, como van esas glándulas? Pois, a verdade, mire, con si, con sa. A maioría das veces atrofiadas. Agora que, con esto meu carón, botando chispas. Eso está moi ben dito, Chano. Cada vez te quero máis. Machote é riquiño que un. Eso salta a vista. Eu de vostede non me facía ningún tipo de operación. Porque, mire... Eu o mesmo lle digo. Pero R que R, e dalle que dalle. Ti xa sabes, Pepiña, que un tipo como a min non pode ter as glándulas escaralladas. Atrofiadas, que non as usas, entonces terán as atrofiadas. Bueno, ven sendo o mismo. En definitiva, sin movimento. Claro, nese caso, para que se quede? Un tipo como a min, que é como un foguete, que ainda ben non lle arrimas a mecha, xa explota. Ai, Chano, derrétome como un melo ouvindo de dicir esas cousas. É que ti para min non eres só butano. Ai, eres a bomba de Hiroshima. Bueno, déixense de tantos currucucús e vamos ao que nos interesa. Eso son cousas da xuventud, doutor, da xuventud. Non, xa, eu de vostede non me facía ningún tipo de operación. Que día levamos hoxe? Bueno, mirade, rapaces. Aquí deixo estes papeles preparados. Por se acaso se presenta a ocasión, non quero que me colle desprevenido, Como vostede mande. Está todo como vostede. Xa sabe que se presenta novos clientes, díganlle por agora que non nos podo atender. Temos anunciado unha nova cita. Pois xa saben o que teñen que facer.
En todo caso, prepárenme unha lista de espera, que ahora hai moitas. Que non quero que se me amontone o traballo. Moi ben, farei como vostede manda. Bueno, rapaces, estou por aí dentro preparando todo, Adeus, Dosito. El doutor xa sabe que nós estaremos aquí, Tenéis en conta, vou por aí dentro preparando todo, Vale, vale. Mudeando de logo. Don Simpo, prepara os expedientes. Tranquilos, tranquilos todos. Non queren vostedes renovarse e sobrevivir. Pois xa está feito. Todos quedaron renovados e mellorados en outras cousas, verdad? Pero... atención ao carteliño, aí pon clínica de trasplante, non se engaña ninguén aquí. Polo tanto, aquí solo se responde no referido a trasplantes. Do outro non sabremos se cando todo este remate nos irán felicitar, ou se cadra, non. Mais, se se lle estropea algunha peza do corpo, non encontrará en ningún sitio como aquí quen lle poña outra de reposto. Agora todo. E as mozas faroleiras que buscan noivos listos, que non se antoxen de futbolistas, pois pode resultar de seguro que lle sente mal o pito. Agora eu son xa sabemos o que é Raúl, non sabe. Se non o digo eu, non imos acabar en toda a noite. Non estou de acordo, que sexa ele o que diga. Pero a ver, anímate, non tartamudes, anda. Atréveste. Agora verás. Pequena moralexa. Antes de querer ser o que non somos, lembremos o que temos, valoremos o que somos. Ai, que